O presidente da Xunta de Galicia e a conselleira do Mar visitaron esta mañá as instalacións da factoría Profan en Vilagarcía, unha das empresas punteiras do sector da transformación dos produtos do mar. Na visita, Rueda quixo mostrar o seu apoio ao sector anunciando a convocatoria dunhas axudas extraordinarias valoradas en 15 millóns de euros. Isto se está levando desde un partido a nivel provincial e o que se o que se dixo o que me decía, hai 2-3 semanas o que dixemos se mantén, xa realmente as decisións, e aparte, volvo a decir, faltan uns cantos días e veremos finalmente o que pasa, pero eu non falei con eles directamente, por lo tanto, xa a actitude de decisións persoais non a sei. Reivindicando o apoio ao sector, Alfonso Rueda reclamou un proxecto de carácter estratégico, tamén denominado PERTE. Discusións que en nada axudan, si que se fala internamente e se intenta decidir o mellor, porque o importante non é quen a presida, que son importantes, o sei, o importante é o que vai facer a Diputación durante estes 4 anos e como vai servir, se é útil ou non para que ten que ser unha Diputación que para axudar os concellos. Por tanto, non é só quen a vai presidir, sino formar os equipos. Tamén reclamou a baixa do IVE para os produtos cárnicos e pesqueiros. Concellos, que os concelleiros e concelleiras tomen posesión e despois que elixan diputados. Para todo eso hai un proceso. Bueno, o seu compañero facíame unha pregunta ahora respecto da conformación de gobernos municipais que ainda non están conformados e eso sí que nos está ocupando agora mesmo e sí que está ocupando. O motivo da visita era coñecer as renovadas instalacións da compañía en Vilagarcía. Así, con una inversión de 21 millones de euros en esta planta de Vilagarcía, esta apuesta por la innovación es reflejo de nuestro compromiso con la sostenibilidad en la que venimos trabajando desde 2019 a través de nuestro programa Profan for Future. Dicha inversión económica ha estado también acompañada por el crecimiento de la plantilla en la contratación directa de 195 puestos de trabajo en este último año. Dende a Xunta destacaron o traballo da compañía, poñendo como exemplo tanto dos investimentos en I+D+I como na creación de emprego e xeradora de riqueza na propia comunidade.